A partir das 4 da tarde, a rondalla do Centro Veciñal e Cultural de Valladares fará o seu tradicional pasarrúas de Nadal polos barrios da Igrexa, a Feira, pasará pola Escola de Música e terminará no barrio do Portal. Hoxe, 24 de decembro, a partir das 4 da tarde, a rondalla do Centro Veciñal e Cultural de Valladares fará o seu tradicional pasarrúas de Nadal polos barrios da Igrexa, a Feira, pasará pola Escola de Música e terminará no barrio do Portal.